unha cita única e imprescindible en Galicia, que xa cumpre a súa maioría de idade e que celebraremos en Espourense os días 12 e 13 de marzo, é dicir, este mércores e xoves. Levamos 2 meses e medio de intensa actividade deportiva e formativa neste recinto, pero é agora cando presentamos Previsel como a primeira cita do calendario feiral de Espourense para este ano. E esta cita conta coa participación activa e a presenza de todos os axentes implicados na prevención: a administración, asociacións empresariais, sindicatos, colexios profesionais e servicios de intervención e emerxencias. O ISGA participa na feira, pois, desde sendo membro do comité asesor, vamos a ter un stand no que se poderá informar a aqueles que teñan interese de distintos temas de prevención e o mesmo que nós, o que queremos resaltar é que é unha feira na que vamos a todo o público poderá atopar distintas actividades e que nos van a permitir afondar un pouco no que é todas as obrigas, todas as novedades en prevención de riscos laborais que se están a levar a cabo. O traballo frenético que vamos a desenvolver nestes 2 días van a ser con moitas actividades, 4 obradoiros, 6 conferencias, un concurso de reanimación cardiopulmonar entre os alumnos dos institutos de Galicia e de FP de emerxencias sanitarias. Algúns dos profesionais que convidamos de redactores e instructores ás jornadas deste ano virán con o seu material, os seus vehículos, que podemos decir que nunca se mostrarán conjuntamente nun evento similar en Galicia. Cando unha feira cumple 18 anos, pois todos podemos imaginar a importancia que ten esta feira tanto para a nosa provincia como en xeral para todo o que representa no ámbito da prevención de riscos, que é unha feira que está sinalada nos calendarios para todos os profesionais que traballan no mundo da prevención, tanto a nivel administración como a nivel privado, como as propias empresas que teñen que facer ou cumprir, sobre todo no seu ámbito de traballo, as normas e mellorar a prevención de riscos, que un deses indicadores que hoxe en día, os días sin accidentes, é un dos indicadores máis importantes que teñen as nosas industrias. É unha importancia para a nosa comunidade, que reúne un propósito de reforzar o compromiso de todos cara a seguridade e saúde no traballo. Agradecer a presenza de todas as institucións, as empresas, profesionais e, por suposto, todos vostedes que fan posible este evento. A prevención de riscos laborais é unha das áreas fundamentais para garantir o benestar das persoas traballadoras. Desde a Xunta de Galicia sentímonos profundamente comprometidos coa protección da saúde e da seguridade en todos os ámbitos laborais. A prevención de riscos laborales é unha tarefa na que ten que estar inmersa toda a sociedade e coa que se contribúe a xerar emprego de calidade e a mellorar a competitividade das empresas. Comentarlles que o horario de apertura do salón será o mércores 12 de marzo de 10 a 14 e de 16 a 19 horas e os xoves 13 de 10 a 14. O acceso ao salón é gratuito.